A tempada de verán non pode rematar sen o desfile da S de Chantada. O vindeiro 11 de agosto terá lugar a pasarela de moda para a que xa traballan dende o clube e varios negocios locais. As entradas xa están á venda a través de persoas vencelladas aos equipos deste clube e tamén na tenda Merceditas. Tamén se poderán adquirir o mesmo día do evento ás portas do mesmo na Praza do Cantón. Como saben, o recadado irá en beneficio desta sociedade futbolística que conta con 5 equipos dende a canteira ao novo equipo feminino. Un ano máis, a ese Chantada pois, ten a intención de ser un clube activo en colaboración pois, con distintos grupos ou asociacións pois, para facer eventos. Entón, pois, o primeiro desfile, o primeiro evento do ano, digamos que o desfile, que será o día 11 na Praza do Cantón, ás 9 da noite. E, bueno, pois, dado o éxito que tuvo nestes anos anteriores, pois, agardamos que haxa moita afluencia e que, bueno, que sigue repetindo un poquinho o éxito que vimos tendo ano tras ano, non? Como se está organizando? Quen vai a participar? Entendemos que, por un lado, bueno, os propios organizadores ou desa xente do clube, deportistas, directiva, e tamén, por outro lado, se contará, entendemos que cos establecementos locais, non? Exactamente. Bueno, no desfile participan alrededor de unhas 40 persoas, entre pois, modelos, nenos máis maiores, pois unhas 40 personas. Bueno, é importante destacar pois, o papel que teñen as tendas, obviamente, porque sen elas sería imposible facelo, non? Entonces, temos unhas 15 tendas aproximadamente que colaboran, o cal lle agradezco desde aquí, agradecemos desde o clube pois, esa participación. E, bueno, tamén agradecer pois, a distintas asociacións que poden participar pois, no evento e o Concello de Chantada pola boa predisposición que nos puxo sempre a hora de facer este evento, non? E a parte, pois, tamén, como non, a xente que desfila, é certo que pois, o 50% dos desfilantes pois, casi son xente que xoga no clube, xogadores, pero, bueno, sí que hai pois, outra metade da plantilla de modelos que bueno, pois, que nos botan a man, pois, para eles tamén eses agradecementos.